Isto ten que ser algún récord, 10 goles no mesmo partido. David Álvarez. Sentíame mal, a verdade. Despois de acabar o partido, dixen, ahora ten huevos 60. Ahora ten huevos 60, me. Fun ali ao banquillo, xunto dele, dixenlle, estou aquí. Non me gusta o banquillo, non me quere poñer, e dediquei algún. Joder, ves un tío que che mete 5 goles, mínimo unha rascada vas lle dar. Pero non foron sucios. Un pouco nun córner e tal, deu aquí nas costillas e tal, pero bueno, pouca cousa. Cando acaba o partido vai ao vestiario, que? Fun á cantina, collín 30 cervezas, metinas nun capacho, el desenlace, xa o imaginades. Son capitán e as multas son dobles. E cada tarjeta por protestar son 4 euros. Non hai prima por gol, non? Pois senón máis ou menos compensabas, pero senón... Non hai nada. Foron varios bonitos, bastante bons de xogada e tal. Hubo 2 ou 3 de empurrar. Aí está, Forza de Santes. Viva a terceira regional. Vale.